Oxe, como a todos os anos nestas datas, o Estado español conmemora a súa Constitución. O lavado de cara que foi a transición non nos enganou a moitos, que aínda vemos con claridade o mesmo proxecto con distinta máscara, comezando polo xefe de Estado, designado a dedo polo ditador e que xurou os principios do movimento feixista. Mesmo os máis tímidos intentos de aumento do marco autonómico foron abortados polas institucións ou polos tribunais españois, o que demostra máis unha vez que as nosas aspiracións nacionais non collen dentro do estreito camiño que España nos marca. O camiño da nosa liberdade pasa necesariamente pola superación da Constitución española, por tronzar a unidade do Estado e por exercermos a nosa liberdade para termos voz propia e relacionarnos en pé de igualdade con todos os povos do mundo. O artigo 8 supón unha preventiva declaración de guerra para aquelas nazóns que queiramos nalgún momento facer efectivo o noso dereito a autodeterminación, inherente a todo o pobo. A pesar disto, continuaremos a construir unha maioría democrática no noso país en favor do noso dereito inalienável a decidir. Maioría esta a que ningún dereito poderá facer fronte. Galiza Ceibe. Calquera galego ou galega ten o deber de coñecer a lingua española imposta no noso país. Con frecuencia, este deber convértese en obriga, por exemplo, a dos nosos representantes no Congreso ou a de moitos galegos e galegas discriminados nos seus postos de traballo. Porén, o uso do idioma non é un deber, senón só un dereito que, como ben sabemos, fica moitas veces en papel mollado. Nos aspiramos á plena normalización da nosa lingua, a retornarlle ao pobo o que é do pobo. Os mesmos que sacrificaron a Constitución durante décadas e que negaron o máis mínimo debate sobre calquera proposta de modificación, por tímida que fose, non tiveron ningún pudor en reformala nun par de semanas, en pleno bran e sen ningún tipo de debate, sen ningún referéndum público e sen a opinión do pobo. Esa ilegítima débeda, froito dos desmanes especulativos dunha minoría guiada polas súas ansias de lucro e do servilismo dos gobernos frente ao poder económico, ten a prioridade absoluta agora, a día de hoxe, frente ao gasto social, sobre o gasto en ensino, en sanidade, en dependencia, unhas nosas pensións, non ao neoliberalismo económico do Estado español nin da Europa. Bueno, de Galiza Nova queremos denunciar que este artigo é completamente condenable por tres razóns, básicamente. Porque supón unha continuidade, ademais do que a monarquía xa supón deseo e representa, supón unha continuidade do antigo réxime na figura dunha persoa que é herdeiro dun réxime fascista e que chegou a xurar nas Cortes os principios do movemento. A nosa soberanía fica subordinada a España, que terá sempre a última palabra sobre o noso nivel de autogoverno e competencias. A nosa dependencia xestiónase a través dos estatutos de autonomía que sempre deberán pasar o filtro das Cortes e dos tribunais españois. O recoñecemento do dereito de autodeterminación permitiría que todas as propostas hoxe vetadas fosen realizábeis. A independencia, a federación, a confederación, o único límite sería a vontade democrática e soberana do pobo galego. Para decidir sobre o noso futuro, para termos a chave da liberdade. A autodeterminación é o noso dereito. Esta non é a nosa Constitución. Viva Galiza Ceibe! Galiza Ceibe, poder popular! Galiza Ceibe, poder popular!